Bueno, estáme aquí aclarando o noso amigo Maximino. Que tal, Maximino? Moi bons días. Bos días a todos. Que para empezar, antes ligar non se chamaba así, que se dicía como... Mocear. Mocear. Ti moceabas moito, Maximino? Eu non era dos que moceaba moito. Non? Eu normalmente era pequeno e feo, entón... Deso nada, non me creo eu isto. Os isto. saltos ganábanme moita ventaxa. Bueno, temos aquí unha serie de cousiñas, porque me estaba contando Maximino tamén, que antes, bueno, pois se moceaba de outro xeito, con outro tipo de agasallos. Por exemplo, as mozas regalábanse flores para rapazas, Maximino. Normalmente cando ibas a ver unha moza e levabas algo, pois era bonito, como é aínda hoxe. Pero bueno, había outros agasallos cando se ibas ver a moza, como podedes ver aquí, que hai uns pañuelitos. Un pañueliño. Que tamén se lle regalaban, tanto de unha parte como da outra. Normalmente as mozas non eran reacias a regalar nada, porque o home hoxe saltaba aquí a mañán ali tampouco non era unha cousa fija. Non era desde fiar, claro. Non era de fiar, non éramos tanto de fiar, pero bueno, sí, había para enamorar, había que facer cousas, non era solo Non era como lle un botón, como se fai agora. Non, había que facer cousas porque non era fácil. E Maximino, claro, porque antes, para empezar, que non había nin estradas, é dicir, que todo era camiños. Como facíades para mocear, para ligar, para coñecer a mozas? Vamos a ver, eu estou falando dos povos de Galicia, das parroquias. Normalmente as mozas e mozos se xuntaban da mesma parroquia ou da parroquia veciña. Non había moita posibilidad de ir a fora a ligar, como se dice, a enamorarse, porque normalmente non había medios de locomoción, entonces ir ver a moza unha vez ou dúas a semana había que ir de noite, porque normalmente estas cousas... Por iso a lanterna esta que tras aquí? Esta é unha linterna que usaron, que xa foi de meu abuelo, ten máis de 100 anos. Isto usaban os mozos porque levaban no bolsillo e logo de día se iba a ver a moza, pero para volver de noite para casa. Que ocorría? Que non se vía, había noites de luar, a min me ten pasado, entonces todo mozo levaba unha linterniña no bolsillo para volver para casa. A veces olvidabas a linterna, e nas tabernas onde paraban os mozos había unha pila e un bombillo que lle puñas ali e que viñas alumbrando, porque Maximino, se che gustaba alguén daquela, como facías para volver a ver a esa rapaza? Normalmente, se era da parroquia, habías incluso aos domingos na misa. Naquele tempo todo o mundo iba a misa ao domingo porque era prácticamente obligatorio. Fai 70 anos había que ir á misa por sí ou sí. Entonces, bueno, se che gustaba unha da parroquia xa vías por ali. Entonces, cando volvías para casa, esperábala para contarlle algo e tal. A misa tamén formaba parte, a iglesia formaba parte neso. Pero despois, aproveitabas cando había algunha festa, eu creo que donde máis se ligaba era bailando. Ah, sí? Bailar era o importante. Eu creo que todavía sigue sendo hoxe, os bailarines teñen moito éxito. Pero se ahora... bueno, pero se a xente baila así... É que vamos a ver, cando tú te acercabas a alguén e botabas 4 ou 5 minutos bailando, ou 6 ou unha hora, tiñas tempo de contarlle cousas e preguntarlle. E logo ti tes mozo, non, eu non teño. E logo ti de onde eres, eu son tal, bueno... E podíasme atender un día e tal. Entón, aí chamábase comprometerse. Pois vou xoves á noite, logo, o domingo, había aquelo de... a forma de ligar, comprometerse. Pero todo isto normalmente se falaba bailando, Ah, sí. O baile era un punto importante. Bolero, non? Ias vendo aí... Era un punto importante. Os que non bailábamos, ou eu bailaba tamén, pero os que non bailaban, non era fácil de ligar, porque non podías ter contacto estreito. O contacto era alonxado, entón alonxado non era fácil. Claro, e como antes non había nin teléfono, nin WhatsApp, nin nada, vexo aí que tes esas cartas, claro, se te ibas a Mili, por exemplo, que facías? Isto que vedes aquí, hai fotos da Mili, eu tamén fixen a Mili. Entón, as mulleres daquela, mentre non ibas a Mili, tiñan unha pequena dúda. Non era fácil de ligar antes de ir a Mili, porque despois ibas a Mili e cambiabas. Entón, as relacións serias, a mellor esperábanse para vir a Mili. Xa te entendo. Que hai moita xente, moitos chavales que eu, cando fun a Mili, xa iban casados, O sea, a xente tamén se casaba antes. Casábase antes porque había algún error ou había algún fillo polo medio, porque, vamos... Nos nosos tempos, o mocear estaba todo prohibido.
Non se podía nin dar bicos, nin tocar carmán, nin moitas cousas. Había que estar como na iglesia. Porque, a ver, falabas aí de error, Massimino, claro, na túa época, confesa, agora que non se está escoitando ninguén, preservativos había ou non? Por aí viñaches. Estaban prohibidos. Que estaban prohibidos. Ti non podías chegar a unha farmacia a pedir unha caixa de preservativos nin a unha tenda. Pero que me dis? Eu recordo, eu fun para Vigo no ano 70, e íbanse comprar a pedra, porque digo, a pedra que vou contrabando a compralo, xa que todos sabedes o que é o mercado da pedra. En serio, iades aí como as escondidas? E moitos vendedores que viñan pola calle, eu sempre comía nos bares e tal, e viñan pola calle, como veñen hoxe os que son de África, que veñen vendendo cousiñas, dentro desas cousiñas tamén vendían os preservativos. Non era... Vamos a ver, era unha cousa prohibida, generalmente, porque se chegas á farmacia ou unha expendedora que está ali na calle... Sí, daquela era case como de contrabando, non? Claro, o preservativo daquela non era un artículo de contrabando, entendes? Non era fácil. De aí que, bueno, tamén houve moitas mulleres que tuveron nenos de solteiros, porque, como podedes pensar, aunque todo era pecado, todo era pecado. Todo é pecado. A xente, cando é pecado, ainda lle dá máis importancia ás cousas. Entonces, era todo pecado. Sabe cal era o problema? De unha moza que tiña cousas con mozo e tal, que normalmente había que confesalo. E confesarse... Logo tiñas que contarlle aí o cura, no confesionario... Dicir que cometeras adulterio, ou que tuveras con mozos, ou que... Eso estaba moi penado, eso. Pero habería parellas, entón, Massimino, que igual antes de casar son bicos hasta. Bicos si había, non? Sí, pero non en público. Había que buscar o rincón ou a oscuridade. Dar un bico en público no medio da calle non era normalmente, non era normal, era totalmente pecado. Entonces, os bicos había que dalos por eso, o de mocearse. Se iba a noite sempre, porque a noite sempre era máis fácil. Si de noite todos os gatos son pavos. Claro, eso, de noite era moito máis fácil. Entonces, o de ligar, pois era, eu creo que era máis bonito que agora, porque agora o teléfono, unha cousa a outra, ali se ligaba, sabedes que aquí hai cartas, cando ti estabas fora, eu durante a mili, eu tuve na mili, houve unha tarde que escribín 40 cartas, todas as mozas. É porque escribín tantas cartas, porque había un montón de xente que non sabía escribir. Claro. Ti escribías as cartas aos demais. Eu escribía as cartas a xente. Pensaba que tiñas 40 frontes. O sea, que me sentaba aquí nunha mesa e estaban a cola para que lle escribira a carta. Eu facía de moito de bo gusto, porque tamén decían algunha tontería que me gustaba. Ti editabas tamén un pouco. Eu estuve nunha compañía no campamento que habría polo menos 60 analfabetos, Xa. Non estamos falando... xa nos falaches aquí, ademais, Massimino, deses tempos da mili.